Mandé a mi hija con un amigo, con una amiga. Y alguna actividad infantil, que a eso sí que voy. A eso sí que voy, pero lo que es la fiesta, no sé. Sí, la fiesta y las reuniones familiares, las reuniones familiares. Sí, no, nosotros tenemos dos fiestas. Hacer una y hoy y esta semana fue la siguiente. Señor, van duas seguidas, que es un poquito No, non é obrigatorio ir. Claro que non é obligatorio, pero iría yo si fueran por separado. Listo. Vai separado. Xa vai? Sí, Sí. empiezo a nuevo. Bo día a todos e todas. Como ben saben, este é un pleno extraordinario e que neste caso, nesta ocasión, se deriva de dous asuntos económicos. Un deles é consecuencia dunha aportación extraordinaria do Goberno do Estado que redunda e vai ás arcas municipais e, polo tanto, temos que facer unha modificación importante no que é o orzamento do Concello, o repercute tamén no orzamento do Concello. Esta resolución do Goberno Central foi notificada o día 31 do mes pasado, quero recordar. Entón, dado que este expediente se alongaría no tempo se se deixa transcorrer o mes de agosto, pois é un dos motivos polo cal temos este pleno extraordinario, porque ademais a contía é considerable. Ben, o primeiro punto é a aprobación da acta da sesión anterior. Non sei se hai algunha consideración que facer por parte dos distintos grupos políticos. Don Ramón, don Daniel, don Serafín, o vocero ou vocera do Partido Popular. Non. Pois procedemos á votación. Votos a favor? Unanimidade. O punto número 2 é o expediente 7057, recoñecemento extrajudicial de créditos 2023. Ten a palabra a señora Tenente Alcalde. Bos días a todas e a todos. Traemos hoxe aquí a pleno un expediente moi voluminoso que xa do que teñen xa vostedes coñecemento dun recoñecemento extrajudicial de crédito que, bueno, ven sendo habitual anualmente un recoñecemento extrajudicial de crédito. Este ten as súas peculiaridades que nese sentido técnico poderían llas preguntar á interventora. Dende o punto de vista político, dicir que hai que ter en conta que nós traballamos con uns orzamentos feitos en 2021 que estiveron vixentes en 2022 e en 2023. Isto afectou evidentemente o funcionamento normal do Concello de Barbadás porque se tiveron que seguir prestando servizos a uns prezos que non eran os correspondentes co prezo de mercado. Nin co IPC. Hai que ter en conta as sucesivas subidas do IPC que se reflicten precisamente pois nestas facturas que se presentaron e para as que non había crédito. Bueno, todas as cuestións técnicas, en principio, plantexen xa a secretaria ou a interventora. Nos o que temos que decir é que todos os proveedores realizaron efectivamente o servizo que lles foi encargado, uns servizos que na maioría das ocasións eran para favorecer o correcto funcionamento do Concello. En algúns casos eran cuestións puntuais, noutros casos son prestacións repetitivas como poden ser a do suministro eléctrico ou o suministro de gasóleo ou como pode ser o servicio de fontanería que nese caso estaba en precariedade do contrato. Levamos en precario varios meses. Finalmente saiu a licitación, está en fase de licitación o servizo de fontanería, é unha licitación bastante complexa, entonces ese é outro dos apartados que veñen neste recoñecemento extrajudicial de crédito, é dicir, as facturas presentadas por a persoa, por o profesional que actualmente presta o servizo de fontanería.
O algunhas tamén son de coordinación de seguridade e saúde, direccións de obras, proxectos técnicos de obras que se están executando na actualidade. Despois tamén están incluídos Burce e Arlouce, que son os que prestan servicios de asistencia técnica para temas de nómina, seguridade social, contratación, etc. Despois hai algunhas cuestións puntuais que son debidas a actuacións relacionadas pois con temas da brigada de obras, non de investimentos no apartado de obras e servizos. Moitos a maioría das facturas que veñen, moitas delas, tamén están acompañadas da justificación de que teñen prezo de mercado, outras están baseadas para demostrar precisamente o precio de mercado que se viña cobrando por parte destes proveedores, están refletidas en orzamentos que presentaron diferentes empresas e que tamén teño entendido que teñen vostedes bueno, ou polo menos puderon consultalas todos eses presupostos correspondentes a cada unha das facturas. Segundo os informes tanto de intervención como de secretaría, pois fálase de que é preferible incluso para as arcas municipais optar por este sistema de repercutilas costeando ao Concello antes de chegar a unha revisión de oficio que sería prexudicial para o Concello e alongaría no tempo a posibilidade de que estes proveedores cobraran un servicio que en sí prestaron. Por agora non teño nada máis que dicir, a non ser que vayan plantexando dúbidas e xa as contestaría na segunda intervención. Moitas grazas. Moitas grazas. Non hai reloxo, estou utilizando o móvil, por eso poden observar que estou mirando. Don Ramón. Sí, nada, simplemente que nos contestase, o sea, que a señora interventora, si pudese contestarnos esas cuestións técnicas a que se refería a señora Tenente de Alcalde por a presentación deste suplemento. Una explicación general. Sí, sí. Vale, ¿me contesta ahora o...? Sí. Sí. En este caso, bueno, el reconocimiento extrajudicial de crédito se trae porque hubo una serie de facturas que venían de años anteriores y que, bueno, para las que no había crédito en diciembre. Entonces, el Tribunal de Cuentas da una nueva solución para estas facturas, ¿no? Porque hasta ahora el reconocimiento extrajudicial de crédito se traía a pleno y pues simplemente se aprobaba. Digamos que ahora, ante la insistencia de una determinada jurisprudencia en considerar que ese reconocimiento extrajudicial de crédito tiene que tener a mayores unas garantías de que efectivamente las prestaciones que se realizaron conforme a precios de mercado y contando además con otras mayores garantías que suponen que no hubo un perjuicio para el ayuntamiento en la ejecución de las prestaciones, como puede ser que una buena fe por parte del proveedor, que las prestaciones fueron solicitadas por parte de la administración y que realmente el tramitar una revisión de oficio, que es lo que se indica jurisprudencialmente, ¿qué quiere decir que las facturas tuviesen que ir a revisión de oficio? Las facturas irían a revisión de oficio porque se supone que se podría ocasionar un perjuicio para el ayuntamiento. Entonces, eso supone una tramitación mucho más alargada en el tiempo, con lo cual los proveedores, en lugar de cobrar ahora, pues cobrarían a lo mejor dentro de un año. Tendríamos que tener un dictamen del Consejo Consultivo. Es una tramitación mucho más alargada en el tiempo. Entonces, esto, lógicamente, ocasionaría un perjuicio a los proveedores que además hicieron las prestaciones porque la administración se lo pidió y las ejecutaron conforme a cantidad, calidad y precio porque todas las facturas están conformadas. Entonces, para justificar que esas prestaciones se hicieron a precios de mercado, pues es para lo que se hace este expediente un poco más, mucho más largo que lo que venía siendo habitual, para dar esas garantías
de, como hemos dicho, o sea, como ya he dicho anteriormente, para que nos quedemos conformes con lo que se ha hecho por parte de la Administración y sabiendo que por parte del proveedor todo se realizó correctamente, actuando a petición de la Administración, conforme a precios de mercado y de buena fe, sin que hubiese ninguna intención fraudulenta por parte de los proveedores. El Tribunal de Cuentas articula este nuevo mecanismo. El informe del órgano gestor sería el título jurídico habilitante para poder proceder a este reconocimiento extrajudicial de crédito. Y los vicios de los que adolecen estas facturas pues serían la inexistencia de crédito, porque para ninguna de estas facturas había crédito en diciembre, y por lo general la nulidad de la contratación porque no se siguió un procedimiento habitual o bueno, que debería ser el ordinario, aunque no ocurre así al 99% de administraciones públicas, ¿no? Es raro que existan contrataciones para el suministro de energía eléctrica, para combustibles, carburantes y demás servicios que ordinariamente se necesitan en la administración. No sé si quiere alguna aclaración más, si le queda... Vale, gracias. Don Ramón, don Daniel, don Serafín. Sí, nada, bons días, moi breve. Bons días a todos e a todos. Bueno, decir que efectivamente estemos cun orzamento, ou estivemos durante 2 anos cun orzamento prorrogado, que como di a señora Tenente Alcaldesa, do ano 21, que se fixo un orzamento para o ano 22, que se prorrogou no 23, e que agora presentaron e vimos a prorrogar un orzamento para a metade do ano 2024, bueno, eso dá a entender necesariamente que hai cuestións que ou non interesan ou non funcionan neste goberno, porque non se presentan os orzamentos en plazo, como debería ser no último trimestre, para poder aprobalos e poderos ter en vigor desde o día 1, e daqueles males veñen estes lodos, non? É dicir, nós podemos entender que efectivamente pode haber facturas, pode haber partidas que non teñan o remanente suficiente para pagar determinadas facturas, pero logo, cando un orzamento se prorroga ano tras ano e non se modifican e non se presentan novos orzamentos, estas situacións poden ser, e de logo son do máis habitual, pero é tamén porque non presentamos ese orzamento e non temos un orzamento, digamos, actualizado ano a ano. Nada máis, grazas. Moitas grazas, don Serafín. Ten a palabra o vocero ou vocera do Partido Popular. Bo día a todas e a todos. Dende o grupo do Partido Popular, dende logo, non imos ser que nos poñamos chanzos nas rodas, sobre todo cando hai unha morea de proveedores, moitos deles deste Concello, que están sin cobrar. Entonces, por nós non vai a quedar, de feito vamos votar favorablemente para que isto salia dado de paso, para que esta xente, estes comerciantes, estes veciños podan cobrar todos estes servicios que prestaron. Pero o que sí temos é que darlle un tirón de orellas ao goberno. A culpa de ter os orzamentos prorrogados por anos é súa. Non é dos veciños nin do resto de membros da corporación, sino súa o ter os prorrogados. De feito, a conta 413 existe e o procedimento de recoñecemento extrajudicial de crédito existe para solucionar estas faltas de previsións dos gobernos que van incumplindo e que non fan os seus deberes en tempo e en forma. Si, ben é certo que hai determinadas cuestións, determinados servicios que se foron requirindo por as diferentes áreas municipais deste Concello que si puderan interpretarse como de necesidade e urxencia, pero hai moitos deles que para nós adolecen dese sentido. Simplemente é unha figura esta, a do recoñecemento extrajudicial de crédito, que se utiliza, entendemos nós, de feito abusivo, porque se ven facendo por anos consecutivos. Se hai unha previsión e sabemos que hai partidas que van a ter que ser implementadas, aumentadas nos correspondentes orzamentos, pois deberíamoslo ter en conta, porque estou completamente seguro, temos un orzamento do ano 2024 e no 2025 probablemente volvamos ao mesmo. Outro recoñecemento extrajudicial de crédito por falta de previsión do goberno. Entonces, como digo, non vai ser por nós, si do noso voto depende que isto salga para adiante, porque aos proveedores hai que pagarlles.
Despois xa unha cuestión que plantexamos, unha aportación que puidéramos facer, a ver, nós, aunque son temas básicos de procedimento, sí que entendemos que teñen unha importancia relevante. Entonces, ben é certo que hai que convocar este pleno extraordinario no mes que estamos, época estival e mes de vacacións por excelencia, pero sí que deberíamos prever que para estas cuestións, cando se realiza unha convocatoria urxente e extraordinaria para temas importantes, dar a posibilidade a aquelas persoas que hoxe non poden estar, porque hai dúas compañeiras de distintos grupos políticos que ben poderían estar agora mesmo conectadas de forma telemática por videoconferencia para que puderan aportar o seu voto que pudera ser relevante. Entonces, unha proposta que trasladamos agora de forma verbal, pero que a trasladaremos máis adiante, é a posibilidade de modificar o regulamento interno, o regulamento orgánico municipal, para que nestes casos de situación urxente e extrema, é importante, as persoas que non podan asistir porque se encontran fora e unha viaxe suporíalle incluso impedimentos e problemas, que puderan conectarse por vía telemática e poder exercer así o seu dereito, un dereito que lle otorga a cidadanía a poderse pronunciar sobre temas relevantes. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas. Non sei se a tenente alcaldesa quere volver a intervir. No, se non plantexa ningunha dúda, pois abundar en que efectivamente existen eses tres principios de boa fe, confianza lexítima e equidade, e que o Concello que pretende é que todo siga funcionando. Moitas das facturas da luz que lembrábamos agora o señor alcalde son de anos anteriores, é unha causa atribuible ou un defecto atribuible á propia empresa comercializadora que presenta as facturas extemporaneamente, evidentemente o Concello non vai quedar de brazos cruzados porque vai presentar a reclamación oportuna para intentar recuperar ese diñeiro por incumprimento legal. Evidentemente traballaremos nese asunto. E despois, como ben saben vostedes, hai cuestións e servizos que son imprescindibles para o funcionamento normal do Concello. Efectivamente, pois si se tuveron que presentar esas facturas, moitas facturas preséntanse en decembro, xa non é que non haxa crédito, é que ao presentalas en decembro, algunhas delas hai unha imposibilidade real de pagalas, porque se presenta unha factura a partir do 15 de decembro, xa é moi complicado, xa non por o crédito, sino que é moi complicado pagar esas facturas a nivel administrativo. Non sei se hai algunha outra dúda, eu respondería, se non, máis ou menos, creo que xa está todo explicado en todo este mare magnum de documentación. Moitas grazas. O que dixo a señora tenente alcaldesa, engadir que son 207 facturas de luz. 207 facturas de luz na que a maior parte non corresponden ao ano 2023, perdón. Entón, o que indicou tamén é que haberá unha reclamación formal á empresa suministradora, a provedora, para ver se nós podemos facer efectivo algún tipo de resarcimento por este incumplimento por parte da empresa. Entón, 207 facturas de luz, que a maioría son do 2023, non sei se do 2022, non sei se hai algunha que incluso é anterior. Non sei se algunha é anterior. Polo tanto, é unha situación que non é só debido ao Concello, senón que se deriva tamén dunha mala xestión por parte dunha empresa privada que é a que fai a provisión dese servicio. Bueno, pois, en relación a isto, se non teñen vostedes ninguna pregunta máis que facer, pois procedemos a votación. Non hai pregunta, claro que non, pero bueno, por se había algunha aclaración que foi o que dixo a señora tenente alcaldesa. Votos a favor? Bueno, pero le preguntou se había segunda intervención. Se hai, claro que hai segunda intervención. Se non, xa non houbera intervido agora. Moitas gracias. Bueno, eu interviñen a primeira para recibir a información, tanto política como técnica. A técnica foi moi aclarativa, a política pasou un pouco por encima, e aquí hai que dicir que como dixeron os outros portavoces, a responsabilidade de non haber orzamentos a todo o 2024 é do goberno, son vostedes, son pasouselle por alto, de que cheguemos a esta situación. A xestión económica non é a óptima, incluso pondría outro cualificativo, pero ben, por eso chegamos a este punto. Hai que dicir tamén que somos un concello infrafinanciado, iso non é responsabilidade do goberno, aínda que
o goberno tamén pode buscar, como dixemos en moitas ocasións, financiamento noutras administracións dunha maneira máis exhortativa ou bueno, non quero emplear outro término, o de petar nas portas. Entón, vostedes teñen unha responsabilidade de que cheguemos a esta situación. Hai moitas áreas que teñen un gasto que non se controla, con isto, nós tamén coincidimos co Partido Popular que non vamos a poñer ningún chanzo nas rodas e vamos a votar a favor porque a xente que fai os traballos ten que cobrar. Pero sí que todas estas cuestións o goberno ten que mirarse máis que chegados a esta situación, pois hai responsabilidade en gran parte súa. Por lo tanto, pasar así por encima na explicación política sobre este recoñecemento de crédito, pois non pode ser. Porque estamos mandando unha mensaxe aos proveedores de que van a tardar en cobrar e ao mellor suben os precios ou cobrannos máis. Pensen vostedes que hoxe eu vou a facer un acto de fe, porque hai facturas que o precio, pois, vamos a dicir que é o precio de mercado, todo como explicou a señora interventora, para garantizar, para eso este recoñecemento de crédito. Pero ao mellor eran cuestionables eses precios. Inda que ao mellor por lei ou son legal, o sea, non suporían algo fora algunha ilegalidade ou un sobre, bueno, como esas comisións que se pagaban por aí, pero ao mellor podíanse conseguir prezos máis baratos. Por lo tanto, de aquí en diante, o goberno ten que traballar para sacar unhos orzamentos en tempo para ter unha xestión económica eficaz e óptima, sobre todo en certas áreas. Ten que rematar, que leva 3 minutos e 9 segundos. Ten que controlar tamén a economía, non só a política, tamén a economía. Sobre todo para eso, para non mandar unha mensaxe de que pagamos tarde. Moitas gracias. A vostede. Don Serafín. Sí, nada, moi breve. Reiterar un pouco o que manifestamos na intervención inicial ao respecto de non ter orzamentos, que de eso se dan lugar a este tipo de cuestións. Despois, lóxicamente, mire, o voto que teño BNG hoxe en este punto non vai ser contrario a que efectivamente a xente que fai o seu traballo o cobre, é dicir, non estamos, eu creo que aquí meten un pouco nunha ocasión desastre determinadas partidas, determinadas facturas que non deberán dir no mismo recoñecemento, é dicir, porque se un fontanero ven e fai o seu traballo, se un proxecto técnico se efectiviza e o técnico fai o seu traballo, pois nos entendemos que efectivamente a xente ten que cobrar polo traballo que fai. Agora, se ahora ven unha empresa de electricidade que nos presenta máis de 200 facturas de cando Jamacuco de 2022, non, é dicir, oiga, mire, é dicir, presenten as facturas cando as teñan que presentar e o Concello pagarás en tempo e prazo. É dicir, hai cuestións aquí que, de logo, a nós non nos cuadran. Por lo tanto, é dicir, sin estar contrarios en que, efectivamente, quen fai o seu traballo, quen traballe cobre, porque eso entendemos que é unha premisa normal, aquí hai cuestións que entendemos que se saen un pouco un moito de tiesto ao respecto desta reflexión. Gracias. Grazas a vostede. Don Manuel. Sí, grazas, señor alcalde. Pois, bueno, xa que temos unha segunda intervención, nós vamos a profundizar no tema das facturas. As facturas son conformadas, na maioría dos casos, por concelleiros e concelleiras. Incluso, eles mesmos son os que emiten determinados informes. Entón, tamén nos entra a dúbida de si realmente nos vale con estes informes para determinar se o prezo de mercado é ou non o que se axusta a realidade actual. Incluso hai informes que realizan técnicos de outros departamentos. Poñamos caso, temas de cultura ou temas de deportes e informa a aparelladora municipal. Entendemos que ao mellor existe unha delegación para podelo facer así. Entonces, a nós plantexasenos determinadas dúbidas con respecto a isto. Estas facturas que, entre comillo, non son fiscalizadas, únicamente son conformadas por concelleiros e eles mesmos son os que emiten estes informes. Pero ben, como dicimos, independentemente de que neste caixa un desastre, como falaba o compañeiro Xarín, vaya incluído todo, empresas suministradoras eléctricas e demais,
con outro tipo de servizos que nos están prestando outro tipo de empresas de fora e do municipio, entendemos que a postura de que quenes estamos hoxe na corporación ten que ser en conxunto, porque o mesmo ten que preste o servicio unha empresa grande suministradora de enerxía con un comerciante. Entonces, o pago hai que facelo por igual, ou nos quedamos sin luz, por así decirlo, perdóneme a expresión. Entonces, como digo, nós non vamos ser quenes nos opoñamos a este tema. Pero, insisto, corrixir estas deficiencias nos correspondentes orzamentos para non estar tirando sempre de algo, por así decirlo, anómalo, aunque está previsto legalmente, a nós resultanos anómalo a conta 413 e os recoñecementos extrajudiciais de crédito. E logo, o outro tema, esa proposta non sei se ten cabida legal para facer esa modificación do regulamento para que todos os membros da corporación, en casos puntuais, podan aportar o seu voto a determinados temas importantes. Nada máis, gracias. Moitas grazas. Ben, pois vou responder un pouco a todos os concelleros e concelleras. En relación ao regulamento, foi aprobado no seu momento aquí neste pleno, e o que contempla é a asistencia telemática por permisos. As vacacións non son permisos. Un concelleiro e concelleira débese ao seu veciño ou veciña. Aquí estamos todos e todas as demais. Refirme a todos e todas as demais. Pero, dito eso, analizaremos a posibilidade de que conforme, creo que hai unha legislación estatal, non sei se me equivoco, sobre a materia, ou hai unha normativa no Congreso e no Senado sobre o voto telemático, sobre a participación telemática. Podemos analizar eso a ver se se axusta ao Concello. O que non imos facer é ir máis alá do que pode ir o Congreso ou o Senado. Falaba don Ramón de financiamento. Vou poñer un exemplo, ademais, que ven en relación precisamente ao que vamos a debatir hoxe. O Goberno Central fai unha aportación extraordinaria ao Concello, aos concellos, en relación aos tributos do ano 2022. A Xunta de Galicia leva 13 anos sin incrementar o Fondo de Compensación de Cooperación Local, e a máis reduce o importe aos concellos desde o momento en que a subvención que lle fai ao canon de Sogama detraeo dese importe. Entón, aí, se non nos pomos en folga a todos os concellos de Galicia, pouca financiación máis conseguiremos acadar da administración autonómica. Sin embargo, o Goberno Central, aquí temos a súa aportación. Aínda así, haberá que reformar o financiamento das entidades locais, que se está traballando neso tamén, non sei como quedará. Pero eso é unha circunstancia que hai que pôr en riba da mesa. A Xunta de Galicia leva 13 anos sin incrementar o Fondo de Cooperación Local. Ainda por encima detrae 12 millóns de euros para financiar o canon de Sogama. Para ir a unha empresa privada, cando o importe debería vir aos concellos. Pero, bueno, acto de fe, fala vostede, todas esas facturas teñen a súa acreditación. E como vostede ten dito en algunha ocasión, probablemente, ao mellor é posible, non o sei, pode haber algún servizo ou algún traballo que se houbera podido facer a un custo inferior. Pero tamén ten dito vostede que hai que valorar a calidade. E iso tamén se fai. Cando se piden 3 orzamentos a unhas empresas é porque o Concello ten acreditada por parte desas empresas esa garantía do traballo. Que digo, todo o mundo pode cometer erros, pero en teoría é porque esas empresas as que se acude para obter eses orzamentos é porque teñen respondido noutras ocasións. Don Serafín, vostede decía que ao mellor, ou entendín eso, que ao mellor non había que haber pagado esas facturas de luz, pero é que o servizo témolo que seguir recibindo se non quedamos sin luz aquí no Concello porque poden cortala. O que sí, o Concello vai reclamar, na medida do posible, un resarcimento por parte dese incumprimento da empresa suministradora. Non teño máis que decir, a verdade. Procedemos como houve segunda intervención. Sobre os técnicos, se queres responder. Sí, que tiña aquí unha nota sobre eso, é certo. Vamos a ver, hai algúns informes que sí, algunhas facturas que están informadas por técnicos de outros departamentos, porque quen pode valorar precisamente a xustiza ou a incorrección do prezo ou da factura é un técnico dese departamento. Un técnico, ao mellor, por un exemplo de cultura, non sabe valorar se ese prezo é correcto cando estamos a falar de algo que afecta a unha cuestión dunha obra dentro desa unidade ou dentro desa concellería. Básicamente é por eso, non hai máis razón.
Aquí solo hai exemplo. solo hai prácticamente dous técnicos, o técnico de Administración Xeral e a técnica de Urbanismo. Bueno, despois está o arquitecto tamén, pero ven 2 días a semana, as súas limitacións son importantes, porque só presta o servicio 2 días a semana. Entonces, eses dous técnicos teñen unha carga de traballo e están capacitados para facer este tipo de pesquisas, que si os fixeron, e si os van costar nos seus informes, este tipo de pesquisas para demostrar o precio dun servizo. Eso pode facer calquera técnico. Que o Barbadás non ten técnicos suficientes? Pois temos que recurrir ao técnico de urbanismo. Foi por eso, grazas. Pasamos ao expediente número 3, que é o 7.219, suplemento de crédito 1-2024. Como vostedes teñen acreditado aí na documentación, é o que dixen antes, precisamente, é que unha vez que se fai a liquidación dos tributos recadados polo Estado no ano 2022, faise un cálculo do que procede liquidar aos concellos. O Estado no ano 2022 recadou un importe superior ao previsto e, polo tanto, repercúteo na administración autonómica e na local. E aquí hai que decir que a administración local beneficiase neste caso dunha importante aportación. Outras administracións reciben aportación adicional tamén en canto a financiamento e, sin embargo, non o repercuten na administración local, é dicir, non o repercuten nos concellos. Pois probablemente na liquidación do 2023 volva a ocurrir o mismo, polo tanto, teñamos unha aportación adicional por parte do Goberno Central. O que temos é que aprobar precisamente este feito. Temos que facer unha modificación do orzamento a través deste suplemento de crédito que redunda precisamente esta aportación do Estado en que o préstamo que estaba previsto no que era o orzamento 2024 non hai que solicitar. E esa é a situación. E ao haber unha modificación no orzamento tamén, se non me equivoco, e se erro, que me rectifique a señora interventora, pois ten que estar tamén a exposición pública, ou non? Bueno, é sobre o suplemento. É por o suplemento, sí, por eso. Pois, bueno, o que temos que ter presente que este suplemento de crédito supón que non vai haber ninguna solicitud de préstamo por parte do Concello no ano 2024, e que, polo tanto, o orzamento vaise a cubrir con estas aportacións do Estado. Don Ramón. Sí, simplemente puntualizar que cando nos referimos a facer un acto de fe sobre as facturas, non nos referíamos a todas as facturas. Entón, pois, que quede en acta que sí, algunhas, sí. Moitas gracias. Por non quedar calado todo o pleno, que senón... No, un poquinho resumindo todo o contido deste pleno en cuestións de xestión económica, isto basicamente ven a demostrar que estamos poñendo orden nas contas deste Concello, é dicir, que sí que houbo un déficit de organización económica no seu momento, pero que estamos traballando para poñer a orden eso. Pero tamén quero deixar aquí unha reflexión con respecto á financiación dos concellos, non só este concello, sino en todos os concellos. A financiación, como moitas veces insiste Ramón, que é insuficiente por parte tanto da Xunta de Galicia como por parte do Goberno do Estado. Que sí que, bueno, que estas aportacións, como que estamos debatindo agora, pois son benvidas e necesarias, pero que tamén non permiten a organización económica correcta do Concello. Entón, esa reflexión gustaríame deixala aquí para que mellore a financiación non só no aspecto cuantitativo, sino tamén no aspecto organizativo. Moitas gracias. Nada, moi breve, por reseñar algunha cuestión que acaba de dicir o portavoz de Democracia, que donde ven a dicir que se está pondo orden nos temas económicos. Bueno, sí e non, porque nos informes que acabamos de ver da conta xeral
daquele informe do tesorero de 2019, onde se dice que a contas restringidas estaba manga por hombro, que non se sabía ni se estaba, ni se non estaba, ni se esperaba, e no informe do tesorero deste ano dice que hai brotes verdes, pero desde que haxa brotes verdes a que esas contas estén ao día e este o tema normalizado, hai moita diferencia. Por tanto, eu creo que xa vamos xusto. É dicir, habrá cousas que se están facendo, pero logo no tema económico hai moito que andar. E os informes están aí. Nada máis, grazas. Moitas grazas, don Serafín. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Grazas novamente, señor alcalde. Bueno, pois neste punto do suplemento de crédito pouco temos que dicir, simplemente que benvida esa liquidación do ano 2022 e benvida ese incremento nos tributos que proveñen de outras administracións, porque lo vai a permitir forrarnos unhos cartos porque tiñamos previsto solicitar un crédito, o cual teríamos ainda que incluso aportar os correspondentes intereses e demais, e agora nos vamos forrar eses cartos. Ahora ben, nós facendo un acto de compromiso ca cidadanía estaremos vigilantes para saber onde se van a repercutir estes cartos, cales son os investimentos e as inversións que se van a realizar. Entendemos que deberían ser aquelas que máis redunden e beneficien ao que hoxe nos demandan os veciños e veciñas de Barbadás. Por outra banda, señor Rei, igual, insisto, igual vai ser a hora que entra vostede na corporación cando se van solucionar os problemas económicos do Concello. Digo a modo retórico, nada máis. Moitas grazas. Moitas grazas a vostede. Bueno, aclararlle en primeiro lugar que o investimento deste diñeiro, o destino deste diñeiro está reflectido aquí no documento que se lle aporta. Está aquí. Está aquí. Está aquí. Entón, vai aquí. Teñen o detalle por completo de onde vai destinado este diñeiro. Pero ben, por outra parte, indicar que este diñeiro é vendido, pero non é menos certo que os concellos estamos afogados por parte da Xunta de Galicia desde o momento, por exemplo, en que nos detraen 12 millóns de euros para pagar parte do canon de Sogama, que ademais xestiona como xestiona, e por outro lado seguimos incumplindo por parte da Xunta de Galicia o pacto local de financiamento que leva, non sei se é do 2012 ou 13, no que hai un acordo coa FEGAM, no sentido de que terían que asumir paulatinamente os custes do mantemento de suministros dos colexios e seguimos pagando desde o momento en que se está incumplindo co SAF. Entón, hai moitas reivindicacións tamén de concellos do Partido Popular precisamente porque están afogados por parte da Xunta de Galicia neste ámbito. Neste concello igual ímonos a 400.000 euros que estamos pagando que son competencia da Xunta de Galicia. E algún tamén é certo que unha parte correspondelle á Administración Central. Falo do SAF. Aquí hai unha responsabilidade das dúas administracións tamén. Pero entre o SAF e o que repercute nos colexios, están afogando os concellos. E ainda por enriba non aumentan os importes do Fondo de Cooperación Local, pois é un pouco chover sobre mollado e querer afogar os concellos para que despois prestemos servizos. Entón, é complicado, francamente complicado. Pero aquí a responsabilidade está aquí, ao mellor, se non me equivoco, poden ser entre os SAF, estou mirando para as dúas concelleiras, porque entre os SAF e os colexios igual poden ser 400.000 euros que este pagando o Concello de Barbadás. 400.000 ou máis, que ven a ser o 5% do orzamento. Que con 400.000 euros que tuvera que aportar a Xunta, basicamente, pois outro galo cantaba. Eu non teño máis que dicir sobre a materia, non sei se quere intervir don Ramón de novo, don Daniel. Manuel, evidentemente non vou solucionar. Pero gracias por recordarlo. Pero esperemos que entre todos que sí que solucionemos. Solo faltaba. O portavoz do BNG, pois claro que queda moito por percorrer, pero bueno, que pasiño a pasiño vaise facendo o camiño. Entón, Serafín, nada. Entón, Manuel, supoño. Bueno, pois, ao mellor, isto é brevísimo, ao mellor tendo un financiamento correcto, ou estou seguro que tendo un financiamento correcto por parte das dúas administracións que compete financiar os concellos, que son o Goberno Central e a Xunta de Galicia, esta situación ao mellor non se produciría. Engadir que hai unha mellora importante na Deputación, hai que recoñecelo, que ainda é mellorable, pero se todos traballásemos na liña, todas as administracións, de mellorar
ao financiamento local, mellor non sería os concellos e menos problemas teríamos, porque ao final todos os veciños e veciñas a quen acuden ao concello pensando que temos as competencias en todos os ámbitos, e temos as que temos, pero cada día vannos asignando máis, pero sin o financiamento oportuno. Votos a favor? Pois, unanimidade. Con isto damos por pechado o pleno. Moitas gracias, que disfruten do verán